Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Bos días, clementinos e clementinas. Benvidos á cuarta edición do noso concurso Descubrindo Caldas, na nosa emisora favorita, en Radio Clementina. Supoñemos que xa saberedes como cubrir a folla de respostas, porque xa levamos 4 edicións do voso concurso favorito. Pero por se aínda tendes dúbidas, imos lembrar rapidamente como facelo. Tendes que arrodear a letra da resposta correcta con boli non borrable ou con rotulador. E, como sempre, se acertades as 3 preguntas de hoxe, entraredes no sorteo que se vai celebrar ao mes de xunio ao remate do concurso. Entón, se xa estades preparadas e preparadas, Breixo, adiante coa primeira pregunta de hoxe. A pregunta número 10. Quen foi o rei do millo? A. José Félix Soaje. B. Juan Fuentes Echevarría. C. Basilio Álvarez Rodríguez. Repetimos por se houbo algún despistado ou despistada. Quen foi o rei do millo? A. José Félix Soaje. B. Juan Fuentes Echevarría. C. Basilio Álvarez Rodríguez. Imos comprobar se acertastes. Breixo, dinos entón cal é a resposta. A resposta correcta á pregunta número 10 é a B. Juan Fuentes Echevarría. Juan Fuentes Echevarría emigrou a Argentina e traballou de peón, lavou copas nun hotel e foi empresario de transportes. Grazas a eses coñecementos, convertouse en agricultor, sendo o maior produtor de millo de Santa Fe. De aí lle ven o seu nome. Ademais, foi nomeado fillo predilecto de Caldas porque financiou a Praza de Abastos. Coñecíades ao rei do millo? Seguro que non sabíades a súa curiosa historia. Ah, que non? Pois imos seguir descubrindo Caldas, dando paso á segunda pregunta de hoxe. Cando queiras, Víctor. Cantos balnearios de augas termais atopamos na nosa vila? A. Un balneario. B. 2 balnearios. Ou C. 3 balnearios. Repetimos para que non acolleu a primeira. Cantos balnearios de augas termais atopamos na vila de Caldas de Reis? A. Un balneario. B. 2 balnearios. Ou C. 3 balnearios. Houbo sorte coa pregunta número 11? Dinos, Víctor, cal era a resposta correcta? A resposta correcta á pregunta número 11 é a B. 2 balnearios. En Caldas temos 2 balnearios. O balneario Dávila, que se atopa nun edificio do século XIX, e o balneario Acuña, construído no século XX. Isto está xa a rematar. Poñede moita atención á derradeira pregunta de hoxe. Que igrexa de Caldas de Reis foi levantada coas pedras da Torre de Dona Urraca? A. Igrexa de Santa María de Bemil. B. Igrexa de Santa María.
Ou C, Igrexa de San Tomé. Atentos e atentas, que repetimos a pregunta número 12 de novo. Que igrexa de Caldas de Reis foi levantada coas pedras da Torre de Dona Urraca? A. Igrexa de Santa María de Bemil. B. Igrexa de Santa María. C. Igrexa de San Tomé. Que nervios! Imos entón comprobar se a vosa folla de respostas entra no sorteo. Adiante, Lúa! A resposta correcta da pregunta número 12 é a C, a Igrexa de San Tomé. Esta igrexa foi construída no ano 1890. Hoxe en día conserva dúas xanelas da antiga Torre de Dona Urraca. A igrexa está dedicada a Santo Tomé de Canterbury, que realizou unha visita no século XII á nosa vila como peregrino. Esperamos que o pasarades tan ben como a nós e que teñades respondido correctamente as 3 preguntas do programa de hoxe. Grazas a todos e a todas por participar. Esperámosvos o mes que ven na derradeira edición do noso concurso favorito para seguir descubrindo Caldas, aquí en Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Na túa escola.